Que tal? Moi ben, que tal ti? Como vai a vida? Vamos a acabar dominando o cadro escénico. O uso da lingua está estancado. Ten unha incidencia minoritaria na xente nova. Sí, eu diría que estancado, diría que continuamos no proceso de sustitución lingüística que ven do ano catapum, non? Sí, mas realmente as estadísticas falan de estancamento, non? Se vemos, por exemplo, o índice de persoas que falan sempre en galego, case sempre, ou máis que galego que castelán, pois seguimos igual que fai 5 anos. De todos os xeitos, eu creo que se unha sociedade quer, as linguas non só se recuperan, sino que poden acabar cunha puxanza impresionante. Ten que haber conciencia, ten que haber vontade de querer facelo. Estamos nun estancamento, pero no seu momento, cando falamos da recuperación lingüística, é moi importante termos en conta de onde proveñen os falantes, non? Ou seja, se veñen de seren falantes naturais que aprenderon na casa as primeiras palabras en galego, que se perderon progresivamente na socialización, nomeadamente no mundo do ensino, e aqueles outros que, a través do proceso de conciencia normalmente familiar, acaban asumindo a lingua de maneira natural, e ese xogo de equilibrios para nós é moi importante, cando digo para nós, cando observamos o proceso de galeguización, non? No noso caso, a responsable máxima da desgaleguización da poboación é a administración. Aquí responsables, por suposto, todas e todos, temos que facer... Íamos empezar por aí, non? Todas e todos temos que facer por recuperar a nosa lingua. Pero cando a máxima responsable é a administración, entón, aí xa hai algo bastante importante en contra. E logo temos que ser realistas, estamos ante unha situación crítica e non hai mobilización social. Non perdamos a esperanza, é certo que os procesos de desgalización son brutais. Miremos tamén como se están avanzando naqueles casos, obviamente, moi minoritarios en comparación co proceso de desgaleguización, de galeguización, porque temos que aprender deses procesos, normalmente se dan en contornos familiares. Estou pensando basicamente nos pequenos, nas pequenas, non? Danse basicamente aí porque é o momento en que decides en que lingua lle vas falar ao teu fillo, a túa filla, ou en que linguas, non? En calquera caso, obviamente, a administración é responsable, pero nós, cando digo nós, sociedade, non podemos botar os balóns fora. Ti ben dís que necesitábamos unha movilización, un maior grau de conciencia, mesmo de reivindicación, e comezarmos nós mesmos cos procesos de normalización. A administración ten a capacidade, porque ten os recursos, para levar adiante iniciativas normalizadoras e refrendalas. Eso é fundamental. Pero se en sociedade non facemos nada.
o 40% do alumnado entre quinto de primaria e segundo de bacharelato non coñece ningún artista, ningún grupo que cante en galego. E o 80% non escoita nunca ou case nunca música en galego. E estes son datos do proxecto de Ao son das nosas músicas deste ano. A canle de música da Radio Galega pon unha canción en galego por cada 7 en castelán. Eso de quen é responsabilidade. O sea, da sociedade? Non, neste caso está claro que é unha decisión que tiña que ser adoptada e con consciencia desde a propia administración. Sí, eu creo que, ademais, bueno, antes falabas das familias, non? As familias galegofalantes non están vendo respetados os seus dereitos de educar as súas crianzas en galego, pero agora eu creo que hai como unha nova vertente e que son as familias castelánfalantes, pero que queren que as súas crianzas sexan educadas en galego. Tampouco ben respeitados os seus dereitos. O pouco galego que hai nos centros debémolo a un número de profesorado activista con un gran mérito que, ademais, se ve aplastado polo modelo lingüístico imposto. Como podemos contribuir nós para que a lingua ambiental entre iguais recupere usos do idioma no patio? A ver, eu creo moi positivas as experiencias de consellos escolares, de comunidades educativas, como as que ti nos estabas explicando, do teu centro. Eu, afortunadamente, no meu centro, en este momento, pois hai unha situación similar. É dicir, temos unhos consellos escolares, unha AMPA moi activa que participa en colaboración coa escola. A pesar destas circunstancias, no meu centro, en educación infantil, somos 39 nenas e 29 nenos, das cales 20 son galegofalantes, monolingües 6, 4 nenas e 2 nenos. Estamos en outubro, monolingües porque son de cuarto de infantil e porque as súas familias fan uns enormes esforzos por manter a lingua. En outubro. Claro. Pero que acontecerá entraron, a final... digo xo claramente, porque o temos... É que de esos nenos e nenas, de esos 20 nenos e nenas, 16, non? Bueno, perdón, 14, sin contar os 6 nenos e nenas que temos monolingües en cuarto de infantil, entraron monolingües, había nenos e nenas monolingües, que xa non son monolingües, e xa non o foron a final de curso, monolingües. Claro. Sabes? E a cuestión é, cantos dos que entraron sendo monolingües en castelán agora... Ningún. Aí está o conto. O grande problema é que o trasvase para ese colectivo máis amplo dos chamados, entre aspas, bilingües, nútrese fundamentalmente dos galegofalantes, non dos castelánfalantes que entran tamén da mesma maneira no uso do idioma galego. Pero realmente... Eso é difícil que se produza. A ver, eu non creo que sexa difícil. O que pasa é que temos que na abrir... Na situación actual, bueno, na situación actual é imposible. Claro. Totalmente imposible. Eu creo que hai alternativas e que hai, pois, hai alternativa de inmersión lingüística, que funciona. Non? O modelo semente funciona, está baseado nas escolas de ensino galego que puxeron en marcha María Miramontes Matos e Ánxelo Casal Goxáns nos anos 30, e realmente é a resposta de un grupo de xente, é unha resposta autoxerida. A inexistencia dunha alternativa posible. Claro, é activismo que crearon un entorno cultural amigable, e non falo de que crearan unha escola, que tamén, con inmersión lingüística e que funciona, que os nenos e nenas castelánfalantes acaban sendo galegofalantes. Sí. Crearon tamén todo un entorno donde se pode facer un uso significativo desa lingua. Entón, o que se consegue son crianzas competentes na lingua. E
indudablemente, eu creo que parello a isto vai tamén o que é o reintegracionismo. É dicir, o reintegracionismo o que fai é ofrecernos un número ilimitado de recursos a todos os niveis. E os nenos e nenas que nas súas casas e nas súas escolas teñen un contacto natural co reintegracionismo, manteñen a lingua. Entón, claro que hai solucións. Son elementos que van, ademais, íntimamente ligados. Para min é un dos argumentos máis sólidos, incluso para os non concienciados. Eu, cando falas de recursos, de creación de recursos, os recursos están aí. Claro. É dicir, non temos nada máis que abrir a mente e ver o que supón ter pois, os xogos dos móveis, por exemplo, ou ter pois, o filme que se está sendo estreado a semana pasada, telo na túa lingua. Exacto. Entón, aí está, para min, a clave. O utilitarismo de aqueles que nos dicían, a onde vas con el gallego? Pois mira, pois non te podes imaginar a cantos sitios máis sin rexeitar o coñecemento do español, do inglés e do francés. Temos un mundo comunicativo. Que vantaxe non ten un neno galego, unha nena galega, que poida dominar a través do seu idioma o contacto con máis de 300 millóns por un lado e 400 polo outro, a través do ensino do inglés, que se poden comunicar co mundo inteiro. Por suposto. Por que lles queremos meter orelleiras e que teñan que acudir ao inglés, por exemplo, ou ao castelán cando teñen o propio? Parece ridículo. É totalmente ridículo. E a min pareceme totalmente ridículo tendo, pois, como unha canle de mellorar, non? Eses índices de desgaleguización, pois, que nos poñamos, pois, non sei, a defender outro tipo de modelos, vendo que realmente funciona, é dicir, funciona. E a introducción do portugués no mundo do ensino, a pesar de que a Lei Paz Andrade, aprobada por unanimidade, non nos esquezamos, sigue sin executar. Si realmente tivésemos capacidade de ofrecer con profesorado consolidado o portugués ao noso alumnado, o reforzo para os procesos de galeguización e mesmo para a educación do galego, e xa non vayamos a entrar en discusións normativas, non? É exponencialmente multiplicador, porque eu doume de conta cos meus alumnos e explícaslle e dixe, mira, rapaces e rapazas que entraron este ano en primeiro de bachelato a estudar portugués. E meten a zoca en moitas cousas, dis, non dises, son, non sou. Pero xe estás falando portugués. Tú, ahora mesmo, te pos aquí a un lado con un alumno que do norte ou de Lisboa, e tú enténdeste con el. Non tes problema. A capacidade comunicativa só por expresarse en galego xa está aí. Outra cousa é coñecer as características dun código escrito e falado que ten as súas diferenzas con noso. Pero é multiplicador. Sí. Multiplicador. E o da inmersión como o ves, Manolo? A ver, para min, digo, por exemplo, aproveito das escolas sementes, son un exemplo magnífico. É un campo de experimentación, de demostración. Eu que diría máis de demostración que de experimentación. Bueno, pero eu estou mirando desde o público, enténdeme. Desde o público. Desde do ensino público te refires. Exacto. Bueno, vamos a entrar en un tema moi interesante. Sí, claro. Pero por que vayamos vendo esta experiencia todo positivo, a ver que outros aspectos teñen que ser mellorados, e poder aproveitar para o conxunto do ensino público o esforzo que está facendo nas escolas semente. Eu creo que a solución á desgaleización non vai a vir nunca desde arriba,
porque, como xa comentei anteriormente, eu creo que a máxima responsável da desgaleguización, desta situación que estamos a vivir, é a Administración. Entón, é responsable diso, é responsable da situación económica que temos, é responsable do espolio dos recursos naturais, e todo con un único fin. O sea, que se poñemos todo isto en línea, eso pretende únicamente que desaparezamos como país. Entón, para min é un suicidio poñer en mans de un ente que pretenda a desaparición dun país a salvación de unha lingua. É dicir, van a pretender salvar unha lingua, a lingua dun país que están intentando destruir. Para min non ten moito sentido, o sea, non ten sentido ningún, non creo que a salvación, eu creo que a salvación está en venden de abaixo. O pobo salva o pobo. Ás veces hai un discurso moi simplificador do proceso. Non, a culpa ten a Xunta. Non, a culpa ten a Xunta, pero tamén a temos nós, nos procesos. A responsable máxima é a Administración. De execución. E logo hai unha desmovilización social da que estábamos a falar. Sí. E logo tamén hai grupos de xente que se está a mobilizar de forma activista para salvar, como neste caso, a lingua. Pero a responsable máxima está claro quen é. É dicir, se eu, como xefa de estudios dun centro, pretendo que no meu centro haxa unha lingua ambiental que o galego, o sea, que iso é falso. Por qué? Pois porque eu non teño moito que dicir aí. Poido propoñer, non? E explicarlle ao profesorado, explicarlle ás familias, coordinarme co Consello Escolar, traballar na mesma liña campa, todo iso podo facer. Pero no momento en que non se cumple, eu non podo facer nada. Entón, aí... Ten que ser a propia Administración que interveña. E non intervén. É dicir, entón... Claro, no, pero eu, a ver, é que estou pensando non exclusivamente no ensino, tamén no ensino. Eu creo que cando no seu momento puxéramos a andar a mesa, aqueles 4 tolos que andábamos, era un exemplo claro de que temos que reunirnos para isto, precisamente, ademais, nun contexto en que estábamos moi enfrentados polo tema normativo, non? E, bueno, vamos seguir avanzando. Non porque ti uses unha letra e eu outra, vamos deixar de estar xuntos para defender o uso da lingua. Básicamente era isto, non? Naquel momento estábamos precisamente con esa idea. Vale, hai que presionar nas administracións. Non chega simplemente con deixarlo nas mans, porque haberá que decir, oye, que aquí non estás atendendo isto. Oye, que no mundo da administración local e apareceu unha asociación de funcionarios, de defensores da normalización, e en diferentes, como fungos, foron nacendo. E existe ese tecido. Pero aí, indicábalo ti, unha desmovilización social que, si ben se asume, non hai antigaleguismo salvando en sectores moi ideolóxicamente moi marcados, non? Non hai actitude agresiva, non? E por que non facemos algo máis? Mira, Manolo, e en canto a isto que comentabas antes, que non nos deu así moito tempo a concretizar sobre o público e privado, que decías que eres un aférrimo defensor da escola pública. Sí, decía eso e que... No, pero hai dentro deso do público e do privado que é a auténtica igualdade, non esa suposta liberdade de escolla constitucional, que me parece unha falacia, a utilización do idioma durante moitísimo tempo na privada, pasaba por riba de calquer marco legal, pintábase simplemente e non se utilizaba o idioma. Mira, e que opinas así de os modelos alternativos, é dicir, non todo ten por que ser branco nin negro, non? Hai un intermedio, non todo ten por que ser público ou privado, entendendo como privado, pois, o que dá un beneficio a un económico, todo eso, como...
A ver, eu non teño por que negar que exista ensino privado, no sentido máis literal da palabra, pero que o paguen. Ajá. Quero dicir, se hai unha empresa en Santiago que ofrece educación e cumpre con todos os parámetros, moi ben, que se permita, como se tuera unha empresa de facer tixolos ou uralitas. Pero que se lle dea o diñeiro público para iso, pois quizá aí temos que seguir falando. Sí, vamos tomar un café e falamos desos modelos alternativos.